Pecha los ollos durante uns segundos, concéntraste neste espazo, logo ábrelos e con pouco de imaginación estás no pasado. O mercador da lúa chea, patrón do sol e das estrelas, debullador do non e das quimeras. Nos próximos minutos vamos visitar a cidade de Pontevedra con un anfitrión excepcional, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Con Castelao e tamén brevemente con Valle Inclán e con Alexandre Bóveda, entre outros. Cidadáns ilustres que vemos no documental de Miguel López de Chumbo a Verba, finalista nos premios Mestre Mateo que se fallarán o próximo 3 de marzo. O actor Miguel Pernas dá vida a Castelao nesta producción que mistura a época actual con imaxes de arquivo e dramatizacións. Miguel Pernas, moi boas tardes. Moi boas tardes, que tal? Hola, está tamén con nós Andrés Rozados, do equipo de producción. Andrés, moi boas tardes. Moi boas tardes, Begoña, que tal? A nosa intención era falar ademais co director Miguel López, pero fallounos no último momento aqueixado dunha severa bronquite, o galla cure pronto, pero bueno, imos con volos dous, Miguel Pernas, eso último Castelao na pantalla, non sei se foi complicado dar vida a persoa tan ilustre. Realmente foi un reto, non? Porque, primeiro, por ser unha persoa tan ilustre, segundo, por ser para min unha icona total, como home, como artista, como político, non? Entón, foi un traballo moi agarimoso, evidentemente. O reto foi non defraudar, non? Entón, creo que se hai un Castelao moi humano, porque na relación na película é cun rapaz que necesita facer un traballo sobre Castelao, entón Castelao toma vida e recorre en Pontevedra e vai contando todos os lugares pois un pouco emblemáticos onde Castelao se desenvolvía por Pontevedra, non? Entón é un pouco didáctico no sentido de que Castelao pois fala a un rapaz e entonces pois faino moi humano e moi agarimoso e moi entrañable, non? Na nosa opinión quedas perfecto, a caracterización é boísima. Non sei se había precedente de outra persoa que se puxera na carne de Castelao. Pois, eu creo que unha vez nun capítulo dunha serie da televisión galega que se chamaba O Mundo de Historias, creo que fixera Antonio Durán Morris, fixera de Castelao, porque falaban do ollo de vidro do conto este famoso, non? Creo recordar. Andrés, Miguel xa nos fixo unha breve descripción de Chumbo a Verba. Ti como describirías este documental que dirixe Miguel López? Bueno, antes de nada, eso es excusar a Miguel López, que lamentablemente pois por motivos de saúde non pode realizar a entrevista. Suplireino como obviamente poda. Perfectamente, que traballaches moito neste documental, creo eu. Sí, a ver, a Miguel e a min unos unha relación de amizade dende hai moitos anos. Sei que este proxecto para el foi, digamos, pois o proxecto da súa vida, porque leva dende inicios deste século intentando sacalo adiante, pois inspirado nun roteiro, no? O roteiro Castelao, que é unha iniciativa da Deputación de Pontevedra, na cal pois se percorren todas as diferentes estancias nas que Castelao pois desenvolveu a súa actividade cultural e artística, non? Relativamente a nivel producción, pois supuña pois un pequeno reto que era localizacións exteriores continuamente. Bueno, lógicamente estamos en Galicia, non? E sabemos pois a complexidade diso, e logo por outra parte gravar nunha cidade como Pontevedra que está chea de vida constantemente. Chea de xente, ¿no? No momento da rodaxe. Efectivamente, totalmente. De feito, claro, imagínate, Begoña, o que era para a xente ir vendo a Castelao, non? A Castelao pola rúa, en vivo e en directo. Entón, bueno, eso foi unha das cousas tamén máis fermosas, non? Do que foi a grabación. Eu lamentablemente non puiden estar casi ningún día de rodaxe por motivos laborais, sabes como é este sector, pois estás en varios proxectos á vez, non? Entón, si tuve a ocasión de pois participar e traballar nunha das jornadas que foi bastante fermosa, que é a reconstrucción do Café Moderno nos anos 20, non? O Café Moderno de Pontevedra. Bueno, a verdade é que foi bastante bonito eso de ver
pois o que é a Galicia dos anos 20, non? Con Castelao e personaxes ilustres e a voz de María Doceo, que eso é unha auténtica pasada. Como foi esa rodaxe, Miguel? Pois foi moi fácil, estaban as localizacións xa feitas. O problema foi a veces que non se paraba o tráfico, non se paraba, había moita xente movéndose por ali e había que esperar e tal, e facer así un pouquiño de cábalas, pero bueno, a cousa foron 15 días maravillosos, que tamén me serviron a min para coñecer evidentemente Pontevedra, que é un sitio que sempre me gustou. E para afondar na vida, na figura de Castelao, co apoio, xa o decías, Miguel, dese compañeiro, dese rapaz, Iago Novoa, o que ti lleva relatando como foi o traballo con Iago, que é moi noviño, non? Sí, pero fantástico. É un rapaz moi listo, colle todo, sabes, e sabe reaccionar de maravilla, e entonces foi un traballo moi bonito, e de feito foi o principio da que vai ser unha gran amizade, non? El é o máis noviño da troupe, pero están tamén Uxía Blanco e Yolanda Vázquez, entre outras actrices. Sí, Yolanda Vázquez fai de Virxinia, a muller de Castelao. Logo está Uxía Vázquez, que fai da mestra, que lle encarga o traballo a Xavi, que é como se chama o personaxe de Iago, sobre Castelao. Andrés, falades de Castelao, pero tamén podemos ver neste documental a Valle Inclán, por exemplo, a morte violenta de Alexandre Bóveda. Por que se opta por ampliar tanto a Habano? Ben, bueno, eu penso que neste caso Miguel buscaba non só mostrar pois a vida de Castelao, non, sino o contexto histórico no que se desenvolve pois estes últimos anos de Castelao en Galicia, porque ao fin e ao cabo son 20 anos os que viviu Castelao en Pontevedra e foron os últimos que viviu en Galicia, non? E despois finou 14 anos despois, no 1950, en Bos Aires. Entón, digamos, a intención de Miguel neste caso era mostrar, pois, iso, o contexto histórico no que estaba envolto Castelao e digamos, a grandísima pois, a proliferación de artistas da época, non? E de pensadores e políticos como, pois, por exemplo, Alexandre Bóveda, que lamentablemente pois faleceu no Monte da Caira de Poio, fusilado, non? Entón, bueno, eu penso que é unha demostración tanto do contexto histórico no que se desenvolve esos últimos anos de vida de Castelao en Galicia, como un pouco tamén pois esa reivindicación dese cambio dramático político que viviu este país, non, neses últimos anos. Como coñecedor xa da figura de Castelao a fondo, poderíamos decir que a época máis fructífera de Castelao, esta que se revela no documental, que vai, creo, de 1916 prácticamente a 1936. Para eles foron eses 20 anos, foron absolutamente importantes. El tiñalle unha querencia a Pontevedra impresionante. De feito, el, nas súas últimas vontades, quería ser enterrado en Pontevedra. O que pasa é que, bueno, certos políticos pois decidiron enterralo noutro sitio, no Panteón de Galegos Ilustres, pero mesmo contra a súa vontade. Tamén hai que ver que, bueno, a diferencia de criterios políticos entre Castelao e esta xente que un terrobairino, el quería estar en Pontevedra os seus últimos días, ser enterrado en Pontevedra, e non se cumpriu a súa vontade. En esa época fixo prácticamente de todo. De todo absolutamente, a súa labor de pintor, a súa labor de caricaturista, os vellos non deben namorarse, os seus escritos, que logo acabaría por escribir despois en Buenos Aires, non? Toda a súa gran obra de Sempre en Galiza, non? Que é unha especie de Biblia para algúns, non? Pensades que seguen sendo necesarios estes achegamentos cíclicos a figuras como Castelao? Sempre aprendemos algo. Sempre se aprende un montón. E este documental está orientado a parte da xente de Pontevedra, que se vai ver moi reflexada, digamos, para os centros de ensino, un pouco para achegar esa figura, non? Dunha maneira moi didáctica, non? Sí. Didáctica, pero moi amable, non?
digamos que non se fala no documental de certos aspectos importantes de Castelao porque non se podía cubrir todo, non? Pero un achegamento necesario e nestes momentos imprescindible á figura de Castelao. Andrés, tedes idea de leválo a institutos, a coles, para proxectalo? Sí, correcto, esa é unha das liñas de distribución nas que traballamos, non? Precisamente, como ben indicaba Miguel agora, pois é un documental cun afán didáctico e instructivo total, de feito, bueno, dicímolo de cara aos institutos, pero a min personalmente pois serviume para coñecer millor a figura de Castelao, porque descoñecía moitísimas das súas facetas, tanto persoais como artísticas, e feitos pois dramáticos, como por exemplo que faleceu o seu fillo, non? Moi temprana idade, non? Entón, bueno, ese tipo de, digamos de coñecementos penso que para os máis cativos son necesarios, non? Coñecer a unha figura dun ilustre galego como Castelao e, bueno, comezaremos lógicamente pola cidade de Pontevedra, porque os alumnos terían ocasión non só de ver o documental, sino de facer o propio roteiro Castelao, como pola outras cidades e vilas galegas, non? Que podan ver o documental do seu centro e visitar a cidade de Pontevedra para coñecer os últimos anos da vida do artista en Galicia. Realmente esta fita é unha invitación clara a visitar Pontevedra, porque a cidade sale fermosísima, todas esas prazas, todos esos lugares que se poden percorrer a pé. Miguel Pernas, o novo Castelao, moitísimas grazas por pasar pola Sala 5, moita sorte pola parte que che toca nos premios Mestre Mateo. Moitas gracias. Moi boas tardes. Andrés Rozados, o mesmo, sorte nos Mestre Mateo con De chumbo a verba, este documental sobre Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Moi boas tardes. Moi boas tardes, Begoña, moitas gracias.